Muy emocionada, la verdad de que sí. Recibir a noticia para mí fue abrir a Villa porque me emocioné muchísimo. Un premio, bueno, para mí muy importante. Creo que dentro del panorama cultural galego también o é. Eu teño por riba a experiencia de que llevo 4 años seguidos siendo finalista, entonces era como petar a porta sempre e saber que falta algo para que xa abran, non? Entón era case como unha busca de que falta para que abra a porta de todo. Entón, pois podes imaginar a emoción que me supuxo. A min perde máis paixóns, manda moitas veces máis o corazón que a cabeza, e nese momento, por suposto, tivo que ser así. Pois mira, a novela que se titula Muriel, o protagonista é un rapaz que leva ese nome, e que para min é un rapaz moi importante porque creo que reúne 2 características que eu valoro moitísimo, que son a sensibilidade e a fortaleza, e que a combinación de ambas ás veces parece que é extraña ou complicada, e todo o contrario, pode ser moi natural. Entón, el non sabe que as ten, descúbreo porque sente unha perda moi grande para el e inconscientemente busca abrir outras portas. Entón, nesa busca, pois agárrase a unha oportunidade sinxela, como pode ser unha botella de leite, e el di, quero beber dese leite. Entón, para min é metafórico, pero tamén, bueno, un piar importante, non? Querer mudar, querer abrir unha porta, querer medrar. Esa botella de leite leva a outra personaxe, que lle vai a abrir os ollos, vai lle facer viaxar polo espazo, polo tempo, pero sobre todo viaxar interiormente, el mesmo, a Muriel. É feliz, Muriel pasa moi ben, vive unha chea de aventuras precisamente por dar ese paso adiante, por atreverse, e a mí tamén me gustaría que os rapaces fosen así, que abran portas de todos os sentidos, que estean expertos, non? Que o futuro lles pode deparar, que se deixen levar, ás veces, e nos sentimentos tamén. Ser sensible é moi bo, e superar os atrancos tamén, e poden ser as 2 cousas xuntas. Iso buscaba eu na novela. Cústame agora decidir entre 2, porque quixen, dende o primeiro momento, pois enfiar a historia coa intriga, non? Que aparezan posibilidades ás que Muriel e o lector se poidan achegar. Entón, querer saber que hai detrás desas pistas que aparecen, pois eu creo que lles vai gustar aos lectores. Pero para min é moi importante o final tamén, un final que, bueno, o que lle dei voltas, que puiden, contando mesmo, puido telo rematado de xeitos diferentes, é que é un final un pouco romántico, pola maneira en que se presenta, e un final que quizáis todos agarden que haxa algo máis, pero a páxina remata onde remata. Quizáis con un pouco máis de seguridade, bueno, dixen ao principio que me sentía moi emocionada con este premio, moi honrada, pero tamén con certa responsabilidade, non? Porque ter un premio así, eu recoñecementos a nivel individual, sí que teño, cando un neno leu un libro meu, me di, María, encantoume este libro, vou non volver a ler, ou grazas por escribir este libro, para min iso é un premio. Pero digamos que é individual, dun lector. Cando se xunta un xurado, ademais de distintos ámbitos, non? Porque hai ilustradores, hai lectores, hai libreiros, hai docentes, elixen a túa obra, pois dís, caramba, desta vez sí que algo debín de facer ben, non? Entón, teño que seguir así. É como levar esa responsabilidade. Vou seguir traballando coa mesma ilusión. Eu dicía que para min isto é un premio a esta obra, pero eu tamén o tomo como un premio a todo este camiño. Levo publicando 25 anos, que se din a xiña. Entón, é como un broche, non? Pois mira, María, pago a pena todo este camiño. Entón, eu vou seguir. Non sabería non facelo, eu necesito escribir, entón vou seguir escribindo. Pero hai aí eso detrás que vai ser unha guía tamén,
non unha luz que este acesa que diga non te esquezas de como hai que facer as cousas.